Hoxe, 8 de marzo, celébrase en todo o mundo o Día Internacional das Mulleres. Quizáis moitas persoas das aquí presentes descoñecemos o porqué deste día. A elección deste día se basea nas reivindicacións das traballadoras do textil en Nueva York, demandando melloras nas súas condicións laborais. Reivindicacións que 146 traballadoras pagaron coa súa propia vida. É certo que ao longo destes anos se avanzou moito na igualdade, pero aínda queda un longo camiño por percorrer. Pois a muller segue sofrendo desigualdade na nosa sociedade. Por que a muller que desempeña a mesma labor que o home recibe o mesmo, non recibe o mesmo salario? É algo ao que non lle topo sentido. As mulleres, ao longo da historia, sempre desempeñaron un papel moi importante nas épocas da mitigación. Elas foron quen sostiveron o fogar, traballando no campo, no mar, atendendo ás crianzas. Isto mesmo aconteceu nas épocas da guerra. Non hai tantos anos era impensable que unha muller estudara unha carreira. E hoxe en día pódese dicir que están presentes en todos os ámbitos laborais, chegando a desempeñar grandes cargos en importantes empresas. A día de hoxe, aínda hai quen pensa que a muller debe traballar na casa, sen ter dereito a realizarse que non verdadeiramente lle guste. Temos que educar, sobre todo, as novas xeneracións na igualdade, non facendo diferencia entre mulleres e homes. Temos os mesmos dereitos. No Día das Mulleres non nos queremos esquecer de todas esas mulleres que lle arrebataron a súa vida dunha maneira violenta, só polo feito de ser muller. E das fillas e fillos que se converten en protagonistas destas barbarías. Un forte aplauso por todas elas e un feliz Día da Muller para todas e todos. Sigamos traballando e loitando por acadar os mesmos dereitos. Gracias.